Betanzos e Vilalba xa forman parte do Eixo Atlántico. A súa integración ratificouse na última Asamblea Xeral, a número 33, que se celebrou en Viana do Castelo. Ali tamén quedou aprobado o presuposto para este 2025, que pasa algo máis dos 5 millóns de euros. Dos traballos, das accións que se van levar a cabo nesta organización, imos falar co secretario xeral do Eixo Atlántico, Xoán Vázquez Mao. Que tal? Moi bons días. Hola, bons días. Primeiro, quero falar desas dúas novas incorporacións ratificadas, como hicimos na Asamblea, que supoñen ou que llevan a aportar o traballo do Eixo Atlántico. Bueno, as cidades entran no Eixo Atlántico según van medrando e según van entrando no que nos consideramos o sistema urbano. É dicir, xa acollen unha entidade e, por tanto, precisan dunhas políticas que resolvense en cooperación, solidariamente, uns apoiando os outros. Por lo tanto, o feito de que entren estas cidades, no caso de Vilalba, reforza o eixo interior. É un eixo que nos damoslle moita importancia pola cuestión demográfica e que nestes momentos temos totalmente cuberto territorialmente, unha vez que temos toda a provincia de Lugo, toda a provincia de Ourense, Vilalba, Lugo, Sarria, Monforte, Ourense, Barco de Valdeorras e todo o nordeste transmontano. Por lo tanto, para nós ten moita importancia porque con Vilalba estamos a cubrir o territorio. No caso de Betanzos, ademais, ten unha posición singular no eixo Coruña-Betanzos, toda a zona de Ferrolterra, pero ao mesmo tempo é o link con Lugo nun eixo moi abandonado, moi esquecido e tremendamente importante, sobre todo para a cidadanía, que é ese eixo entre Coruña e Lugo, que además no ámbito das infraestructuras é o vértice dunha liña ferroviaria moi abandonada por todos os gobernos, que nos levamos tempo insistindo nela, que ese eixo ferroviario Ferrol-Coruña e, polo tanto, Betanzos-Lugo e, a partir de Lugo, por Monforte, a saída cara a Europa. Por lo tanto, nese ámbito territorial é moi importante e, ademais, ten un valor engadido e é o feito de que, en ambos casos, son alcaldesas. Non é o elemento principal, obviamente, que reúnen as condicións das que falábamos, pero o feito de que además sexan dirixidas ambas cidades por mulleres axúdanos moito nun dos obxectivos do eixo, que a igualdade de xénero nos, obviamente non no eixo, eso depende de que sexan candidatas e gañen, pero unha vez que son alcaldesas, sí nos niveles directivos do eixo atlántico. Por lo tanto, estes dos motivos para nós son de tremenda importancia. Falaba vostede de infraestructuras, precisamente infraestructura da alta velocidade. Vou falar agora esa conexión entre Galicia e o Porto, entre o Porto e Galicia por ese AVE. É fundamental nos traballos do eixo atlántico para o impulso desa eurorrexión. Precisamente onte o ministro Luso de Infraestructuras confirmaba e ratificaba en Vigo esa data, dicía do 2032 como punto de finalización desa obra. Cree vostede que se van manter polos dous gobernos, español e luso, esas datas do entorno de 2030-2032? O sea, o primeiro que temos que aclarar é que agora mesmo estamos na fase propagandística. E que o acto de onte, como outros, son actos propagandísticos. Temos que deixar as cousas claras dunha vez. Esta obra está totalmente comprometida e levará para sempre o nome de Antonio Costa. Antonio Costa, ex-primeiro ministro de Portugal, foi o que deixou esta obra encamiñada, programada e cunha data do 2030. Este señor que chega onte, que, por certo, casualmente, é quen lle prorrogou un libro que supuestamente escribeu a señora Ayuso de Madrid, o único que ven a facer é alargar 2 anos o plazo que había xa establecido Antonio Costa. Ben, dito cual, para que quede claro, si se vai facer esta obra xa está totalmente comprometida, está totalmente programada, e todos estes araos que montan uns e outros non teñen nada que ver co que afortunadamente xa está no Plano Ferroviario Nacional Portugués e xa está decidido polo goberno español. Por lo tanto, todo isto son fogos de artificio. A partir de aí, resulta que o señor presidente da Xunta fai un acto no que non está o señor alcalde Vigo. O señor alcalde Vigo fai un acto no que non está o señor presidente da Xunta. Parece que os actos se fan por temas partidarios. Onte estaban todos os do PP, nosotros están todos os do PSOE. As obras públicas non se poden facer así. As obras públicas son do territorio, son dos cidadáns. Os cidadáns votan o que lles gusta, pero pagan impostos para que se resolvan os problemas. E nos levamos tempo dicindo que en vez de facer tanta maniobra de propaganda política e preelectoral, o que hai que facer é un pacto de Estado
no que no caso galego estén os tres partidos con representación, o Partido Popular, o Partido Socialista e o Bloque Nacionalista Galego. E ese pacto de Estado é o que ten que decir estas son as infraestructuras de Galicia e queremos que estas infraestructuras se fagan goberne quen goberne e deixen de tirarse as infraestructuras á cabeza uns contra os outros, porque así non resolvemos os problemas nin dos ciudadanos nin do desenvolvemento económico. Nós por eso, como podes ver, non participamos, non vamos a entrar nese xogo. Como ben dixeste, fomos nós quenes propusemos esta línea, está nas hemerotecas, fomos nós quenes propusemos a conexión co aeroporto Sá Carneiro, está nas hemerotecas, pero non vamos a participar en saraos propagandísticos de partidos, ni de uns nin de outros. O que seguimos defendendo, e no eixo están representadas prácticamente todas as forzas políticas, o que defendemos é un acordo de Estado entre os grandes partidos, como ocorre en Portugal, para que as obras públicas que son que desen os cidadáns vayan con todos os partidos. Porque o que temos que decir é que aquí en España é o contrario, en España non van con ningún partido. E de feito, en breve vamos a presentar un informe dos últimos 15 anos, gobernos do Partido Socialista e gobernos do Partido Popular, e cal é o punto de situación real das infraestructuras que non é precisamente para botar foguetes. Bueno, pues estaremos atentos. Esa obra que de calquera xeito vai ser fundamental para ese avance na cooperación transfronteriza. Xoán Vázquez Mao, grazas por estar neste Bos Días. Un placer, bon día.